Bon día a todas e a todos. En primeiro lugar, gostaría de desculpar a ausencia neste acto do presidente da Cámara de Oleiros, Ángel García Seoane, e gostaría tamén de agradecer en seu nome, en no de todo o Goberno de Oleiros, por quereren contar connosco nestas prestixadas xornadas. Moito obrigado. Se mo permiten, continuarei en galego, porque creo que é unha lingua que entenden todos, é unha lingua irmá do portugués. Falaba antes o compañeiro de Leiría dunha catástrofe que houbo, incomprensiblemente en Galiza, e seguro que tamén no Estado español apenas se nos informou dunha cuestión como esas. Para os que creemos que no Miño non debe ser unha fronteira, senón unha fonte de unión entre povos, pois felicitarvos por facer este tipo de actos importantes para coñecernos máis entre nós, que somos irmáns, estamos pegados, e a veces pois os medios funcionan como funcionan e non se nos informa de cousas tan importantes como esta que comentaba o compañeiro. Por tanto, para nós é unha honra grande estar hoxe aquí para falar do modelo urbano de Oleiros, que non é outra cousa que o resultado das políticas aplicadas de xeito ininterrompido durante os últimos 48 anos. Falo de políticas porque neste momento a política é máis necesaria que nunca, temos que reivindicala constantemente como ferramenta positiva. Para que? Para transformar socialmente os territorios, para acadar progreso económico, para defender os valores humanos hoxe amenazados. Onte e hoxe pois vamos a falar aquí de espazos públicos, da súa importancia, da súa creación, de tipoloxías, pois para que sexan realidade, ante todo o que fan falta son políticas firmes e persoas honestas e comprometidas que as leven adiante e as apliquen, porque se non hai eso, o que se impón é a antipolítica, o odio, a guerra, o negacionismo, e o único que imos ter no mundo é miseria. Acaban de aprobar fai uns días en Argentina a xornada laboral de 12 horas, en Xapón, que a veces miramos para lá como se fora el Nova Más, cos problemas de vivienda, que xa sufrimos aquí tamén en Portugal e en España, pois están dormindo en nichos, literalmente en nichos. Sabedes o que son os nichos, non? De Estados Unidos xa casi mellor nin falar, separación de poderes, eso xa se extinguiu, e nos levan a un modelo no que o tema dos espazos públicos e o público en general o queren eliminar totalmente. Queren que o benestar sexa un artigo de luxo ao alcance duns poucos consumidores. Os demás, o que nos queren relegar é a un esclavismo moderno, con moita tecnoloxía, Netflix, vamos a comprar por Amazon, pero realmente unha forma de esclavitude, casi, que nos vende como liberdade, pero cuidado porque nos están engañando, eso non é liberdade. Combater esa corrente reaccionaria foi sempre o noso obxectivo en Oleiros. Igual que había que acabar cos privilexios herdados do franquismo, había unha serie de persoas que tiñan manga ancha para facer o que querían, especialmente no tema urbanístico nos concellos, construían donde lles daba gana, sin licencias, sin permisos. Neste momento tamén hai que impedir que volvan os que queren recuperar eses privilexios. Aquí en Portugal tedes un grupo fascista que está aí atemorizándovos, e en España sucede algo similar. E hai que impedir que esa xente tome as institucións porque creen que hai persoas de primeira e de segunda, creen que hai legais e ilegais, e eso non é así. A loita para derrotalos o que ten que ser propositiva. O que temos é que construir. Temos que primar sempre o público e o humano. Hai que deixarse de palabras vacías, de discursos abstratos que non din nada, e o que fan falta son realidades, son feitos. Temos que ir ao tangible. E nós fomos ao tangible, porque en Oleiros, no ano 78, había apenas 3 edificios públicos. Hoxe, despois deses 48 anos que dicía ao principio, hai 143 edificios públicos, 8 bibliotecas, 4 auditorios, 19 centros sociais, 16 sedes administrativas, 6 campos de fútbol, 4 piscinas, 5 pabillóns, 6 instalacións náuticas, 29 polideportivas, 17 centros educativos, 16 edificios históricos recuperados, 4 centros de saúde, un albergue e 1.200.000 metros cuadrados de zonas verdes, parques e espazos públicos para disfrutar. Ademais, estendimos os servicios básicos a 94 núcleos e 38 urbanizacións. Non? Xa funcionar? Ok, diversos problemas no inicio, despois rapidamente, disculpe. Vamos ver. Ok. Já está. Espera aí,
Decía que ademais estendimos a 94 núcleos e 38 urbanizacións os servicios básicos, saneamento, auga, alumbrado, asfaltados, algo que non é demasiado frecuente en Galicia, en municipios como o noso de gran dispersión. Igual, claro, pensa nunha cidade como Porto e este que di, pero estou falando da realidade que hai en Galicia. Todos os plans... Perdón. Todo isto que lles contei desta conquista de espacios non foi un regalo divino, nin caeu do ceo. Isto foi logrado a pulso desde un partido independente, Alternativa dos Veciños, pequeniño, no material, pero moi grande, e non pasa nada. Seguimos sin presentación. Aí estamos. Vale. Decía, un partido pequeno no material, pero grande, inmenso, diría, no capital humano, sen ter nunca axudas extraordinarias que se dan en España. En España hai dos grandes partidos, PP e PSOE, que gobernan as administracións superiores, entonces en función de que partido está na alcaldía, fan partidismo e axudan os do seu color e outros marxinan. Nós, como non estamos ni con PP ni con PSOE, nunca tuvemos axuda de ninguén, todo o contrario. Boicós continuos, pero gracias a un gran liderado e un batallón de personas que se entregaron en corpo e alma por mellorar o seu povo, pois podo estar aquí contándolles todas estas cousas. A transformación, ese proceso, nace no ano 78 coa vitoria nas primeiras eleccións municipais despois do franquismo. Acadar o poder foi o que permitiu paralizar todos os plans especulativos que ameazaban o noso territorio, especialmente a costa. Oleiros ten 43 km cadrados, está en Galicia, no norte, enfrente á cidade da Coruña, do outro lado da bahía, e ten un litoral e unhas praias que teñen unha beleza moi grande. Era un caramelo auténtico para crear ese modelo turístico que tanto se propagou por España. Non sei se coñecen Benidorm. Pois querían que Oleiros fose Benidorm, é dicir, un lugar de veraneo, de segunda residencia, con grandes torres, sin servicios para o cidadano do pobo, pois eso é unha destrucción total, desorden, turismo de xogo, de alcohol, de prostitución. Pois eso non foi así porque houve un goberno, houve a democracia e chegou un goberno que decidiu que non fose así, mediante a aprobación e execución de 3 plans xerais de urbanismo, no que se plasmou o concello que queríamos e que seguimos querendo. Un lugar para vivir, ante todo, ben, que teña servicios públicos de calidade, que poida medrar, porque tamén hai que crecer e avanzar, pero respetando costa e medio ambiente, principalmente, sen ter aglomeracións, que existeira seguridade xurídica, e eses plans foron os que deron a cobertura legal necesaria para, primeiro, poder eliminar aquelas construcións ilegais que viñan do franquismo. Se realizaron unha serie de demolicións importantes, e tamén eses plans foron os que permitiron poñer en marcha un modelo urbanístico de baixa densidade para conservar a esencia dos povos e o asentamento tradicional galego. Hoxe en Oleiros predomina a vivienda unifamiliar, porque estamos convencidos que se vive mellor nunha casa cun pequeno xardín ou nun segundo piso que con vistas a unha praza ou a unha rúa grande ou o que sea, que nunha planta 12 dunha rúa sombría ou constreñido con edificios por todos lados. Tamén hai bloques en Oleiros, pero baixo 2, baixo 3 e nas zonas máis urbanas. A protección da costa e o seu uso público é, por tanto, un dos nosos grandes principios urbanísticos iniciais e sigue sendo o día de hoxe. O mellor exemplo é o Parque das 13 Rosas, que son 180.000 metros cuadrados na zona no que o solo neste momento ten máis valor económico, que en vez de ser propiedade privada son públicos e para disfrute de todos. Moi preto dese punto temos a illa do Castelo de Santa Cruz, do século XVI, unha propiedade do Ministerio de Defensa que quería nos anos 80 vender para que se fixera un casino, pois o alcalde fixo unha negociación moi ardua, tremenda, ao final acabou comprándolle para que fora do pobo. Hoxe temos ali o Centro de Educación Medioambiental de referencia en Galicia. Esa illa do Castelo, da que lles falo, forma parte dos 26 kilómetros de paseos e sendas públicas que creamos pola costa.
onde conservamos, por exemplo, na zona norte un espazo virxe de 400 hectáreas que non ten ningunha edificación. Por qué? Porque os nosos antergos, pois inteligentemente, construíron todo cara dentro e sería un crime auténtico que ora chegáramos nós de listos e toda esa sabiduría de séculos a destruíramos plantando ali edificacións, casas, etc. Houbo, por certo, que frear varios intentos de explotación económica, porque con determinadas leis liberalizadoras, principalmente aprobadas polo Partido Popular, houve intentos de poñer ali eólicos, vivendas, urbanizacións, pero todo eso se logrou parar. Planificamos unha costa libre e unha rede viaria interior arredor de 2 grandes eixos de grande capacidade. Ademais, creamos arterias, circunvalacións, vías internas, se foron ampliando moitas calzadas e temos en proxección unha terceira vía de gran capacidade central. Vamos a facer unha gran avenida, pero grazas á xestión urbanística que facemos, na que impoñemos que para construir novos desenvolvementos hai que contribuir con unha serie de cousas ao patrimonio público, pois esa gran infraestructura da que lle estou falando, un tercio, a van ter que pagar os promotores das urbanizacións, porque senón que se olviden que non poden construir nada. Todas esas estradas combinámolas cunha extensa rede peonil e ciclista. Hoxe temos 100 kilómetros de beirarrúas, carrís bicis e andéns que estamos constantemente ampliando e mellorando. Destacan as grandes avenidas e as alamedas que temos protegidas dos vehículos por miles de árbores, dotadas de mobiliario para facilitar a convivencia, o deporte, a vida cotiá. Para crear estes espazos logramos algo tamén que entendemos que as diapositivas non sei que lles pasa, pero están desordenadas. Vale. Decía que ademais de beirarrúas e andéis peonís, creamos numerosos itinerarios alternativos ás estradas para a mobilidade a pé ou en bicicleta. Un dos máis recentes, que salía antes por aquí, vai para atrás, bueno. Obrigado, pero... non pasa nada, que explico e... Aí estamos, a ver. Aí estamos, vale. Este paseo, que recibiu o Premio Cidades que Camiñan 2025 de España, é un paseo de 4 kilómetros pegado a un río, que é un itinerario alternativo á Nacional Sexta. A Nacional Sexta é unha das estradas radiais principais de España, o principal acceso á cidade da Coruña, e para que houvese unha mobilidade peonil e ciclista segura, sin os coches, sin a polución, sin todo eso, pois apartada totalmente desa estrada, se creou ese paseo polo medio da natureza. Ao longo destes 4 kilómetros hai 6.000 persoas vivindo en distintos núcleos e localidades e temos tamén as superficies comerciais máis importantes do municipio. Temos un segundo itinerario alternativo á Nacional Sexta, que é ese que sale aí en imaxe, ora vamos ben coas imaxes, nunha zona na que residen 7.000 persoas, e por esa mesma Nacional Sexta, nesa zona pasan xa 90.000 vehículos, como decía, a entrada á cidade da Coruña, pois creamos un paseo pegado ao mar, totalmente alonxado desa estrada, e que conecta numerosos edificios administrativos públicos, auditorios, zonas deportivas, praia, espacios comerciais, para que a xente se mova a pé ou en bicicleta sin ningún tipo de problema. Ese paseo, que agora mesmo estamos ampliando para conectar co municipio limítrofe de Cambre, pois a partir de agosto esa obra vai estar rematada, se vai poder circunvalar toda a ría da Coruña, todos os municipios que estamos na ría, e lle imos rebautizar co nome de José Pepe Mújica, un grande dos máis grandes, non só político, sino tamén incluso filósofo, do que calquera persona cun pouco de humanidade tería moito que aprender del. Igual que ese paseo se vai a chamar Pepe Mújica, temos outros espacios públicos tamén con denominacións que nos entendemos importantes, a Avenida Che Guevara, a máis importante do municipio, Salvador Allende, Gandhi. Por qué? Porque os espazos públicos son lugares diarios de paso de moitas persoas e os concebimos tamén como espacios permanentes de memoria para ter presentes persoas
que deron a súa vida pola democracia, polos pobres, polos dereitos dos países, polas independencias, e, por tanto, pois, é unha forma tamén de contribuir a esa memoria. Entre os dous núcleos máis poblados, dispuxemos unha gran zona de ocio e educación con grandes paseos e parques. Un deses parques era o das 13 Rosas, do que falaba antes. Temos tamén o bosque urbano máis grande de Galicia, igual de España, de 400.000 metros. E temos, en esa zona que digo, entre as dúas localidades máis importantes, a Facultade de Ciencias do Deporte, pista de atletismo, velódromo, praia, que ten actividade non só no verano, sino que hai unha actividade deportiva moi grande, un montón de espacios públicos, e tamén estamos neste momento en construción, a piques de finalizar e de abrir, un gran edificio para concertos, competicións deportivas, congresos, feiras, que vai un pouco a culminar toda esa zona. Habería moitos máis exemplos que lles podería contar, pero tampouco quero aquí aburrirlos esta mañá. Por tanto, o que si lles quero dicir que para nós o máis importante non é crear os espacios. Claro que é imprescindible crealos, pero o que verdadeiramente importa baixo a nosa visión do mundo é o uso que se lle dá, porque o importante é que sexan lugares de encontro, de convivencia, de participación, de vida. Todos estes espazos dos que falei e moitos outros son utilizados diariamente por miles de persoas. Pero, ademais do uso cotiá, do neno que vai ao colexio, do que vai a facer a compra, do que sae no patinete, do que pasa na bicicleta, dos dous maiores que se sentan no banco a charlar, pois desde o Concello organizamos un montón de actividades continuamente, culturais, deportivas, artísticas, en todos estes espacios para continuamente dinamizalos e que teñan vida. E tamén fomentamos que as asociacións veciñais, que en Oleiros son moi numerosas, e teñen unha lexión de persoas traballando e implicadas e que dedican o seu tempo a facer cousas, pois tamén contribúen a encher de vida pois todos estes espacios que temos. Entre todas e todos, conquistamos un dereito do que se fala pouco, pero que debería ser o principal obxectivo de calquera política, que é o dereito á felicidade, que máis ansia pode ter un ser humano que ser feliz. Pois eso é o principal, ese dereito que en Oleiros hoxe é un dereito consagrado e universal, porque dá igual como te chames, onde vivas, os cartos que teñas, a túa ideoloxía, a túa religión, dá igual porque nada diso te impide disfrutar en igualdade dos espazos e dos servizos públicos, porque se tes un problema puntual, aí está o Concello para botarche unha man para que o teu neno ou a túa nena pois vaya a esa actividade e non teñas que pagar e sin estigmatizar, sin señalar, pero que todo o mundo poida participar nas cousas, porque realmente se renunciamos un pouco ao egoísmo que nos envolve a veces desde o noso mundo, primeiro mundo, hai problemas, hai problemillas, problemas hai en Palestina, que están arrasados, problemas hai en Cuba, que os queren matar de fame con un bloqueo xenocidia para ver se así pois toman a isla, problemas hai no Líbano, que os están masacrando tamén, pero creo que no noso territorio a veces, se falamos de problemas, hai que renunciar un pouquiño máis ao egoísmo e ser máis humanos, pisar terra. Problemas hai no Sáhara, onde estuve fai 2 anos, que hai 200.000 personas tiradas no medio do deserto, mentre levan 50 anos roubándolle todas as súas materias primas. Por tanto, en Oleiros creo que temos conciencia sobre todos estes temas, por eso valoramos tanto o que temos e por eso somos felices, diría máis, somos inmensamente felices unha maioría. Quen son especialmente felices? Os nenos e as nenas. Por qué? Porque, ademais da educación que teñen que ir nos colexios, nos institutos, etc., facemos un montón de actividades, excursións, danza, teatro, poden practicar todos os deportes. Ademais, estamos falando de espazo público, pois teñen todos esos espazos a súa disposición pensando principalmente neles. E tamén en quen pensamos? Nos nosos maiores. Todos os que estamos aquí hoxe neste acto, se non fora polos nosos pais ou as nosas nais, ou os nosos avós ou as nosas aboas, non estaríamos aquí, ni viviríamos como vivimos. Entonces, a sociedade cada vez tende máis a abandonar os maiores, nós estamos preocupados por eso, e non simplemente un tema de coidalos cando están mal ou atendelos na súa casa, sino que xa
desde que deixan de traballar, organizamos un montón de actividades de envellecemento activo, de vida, de baile, de excursións, para que sexan felices porque o merecen. Con todo isto tampouco quero dicir que o noso sexa o único modelo válido, incluso sei que non é posible de copiar nin por unha cidade, nin por unha vila grande, pola dispersión que temos. Pero, humildemente, sí que creemos que levamos décadas demostrando que o enfoque social do urbanismo, ese que impón cargas para os novos desenvolvementos que revirtan no público, é máis positivo que o enfoque liberal que permite expoliar recursos e despois de repartir nada de nada. E non só é positivo para as clases traballadoras, como igualmente algúns poden pensar, é tamén positivo para a economía, para a industria, para as empresas, para os autónomos, para calquera que quera emprender. Os resultados, ademais, están aí. Din que canta máis forza pública, a economía vaille mellor. Por tanto, pouco máis que decir, simplemente nada está feito, nada é permanente tampouco. A obra que temos é continua, nunca estará rematada, nin en Oleiros, nin en outras partes do mundo que vayan na mesma liña. Hai que seguir loitando cada día, esforzándose. O reto futuro que temos todos neste momento creo que é maiúsculo e, por tanto, hai que continuar defendendo, como dicía ao principio, con feitos, o público, o humano, porque esa será a mellor forma de protexer as nosas democracias e, por conseguinte, consolidar todos estes espazos públicos que, en certa medida, dependen da vixencia da democracia. Nada máis e moito obrigado.